Chegamos aquí a este 25 de xullo despois dun ano marcado por citas electorais. Ao longo desta campaña fixen mención ás persoas inconformistas e loitadoras que coa súa rebeldía foron capaces de abrir camiños e conquistar dereitos e liberdades para todos e para todas. Persoas como Rosalía de Castro, as sufraxistas, como Rosa Parks, como Nelson Mandela ou como Salvador Allende. Referentes que nos demostran a importancia de ter convicións firmes, principios e moita, moita valentía. Homes e mulleres que deixaron a súa pegada na historia. Mas non o fixeron soas. Formaban parte de movimentos políticos e sociais. As persoas son importantes, pero por sí mesmas non logran cambios. Necesitan organizacións que unan a moitas mans. Todas as persoas que teñen a súa cabeza e o seu corazón en Galiza saben que as portas do BNG están abertas de par en par. Aquí hai sitio para traballar na defensa de Galiza como nación, porque na defensa de Galiza están todas as cautas as xustas: a democracia, a igualdade e a liberdade, o emprego, a vivenda e o medio ambiente, a lingua, a cultura e a identidade. E todas esas causas hai que defendelas día a día, nas institucións e na rúa, como vimos facendo desde o BNG ao longo de 40 anos, dando a cara pola xente deste país. Por iso, no Día Grande de Galiza, ante todos e todas vós, quero asumir un compromiso. Se así o decidides, darei o mellor de min para que fagamos historia e que teñamos por primeira vez a unha presidenta na Xunta de Galiza coas mans libres para defender os intereses dos galegos e das galegas. Síntome preparada e teño máis forza, máis ganas e máis ilusión que nunca. É o cambio para gañar un país mellor, un país con máis poder político, que poña enerxía ao servizo da sociedade, que avance e progrese movido pola forza da ciencia e do coñecemento, un país que non deixe un metro de terra improductiva, un monte vivo e multifuncional, un país feminista, diverso, que coide o seu medio ambiente, que enfronte o cambio climático, un país orgulloso da súa lingua e da súa cultura, un país que poña no centro coidar as persoas. Compañeiros, compañeiras, ese é o país que queremos e que merecemos.